imos facer unha piña rechea. Para iso precisamos unha piña cortada ao medio quilo máis ou menos, poden ser langostinos, neste caso son unhas gambas de Huelva, e despois unha salsa rosa que nós vamos facer con mayonesa, un pouquiño de tomate e un pouquiño de brandy. Esos son os ingredientes básicos. O primeiro que vamos facer é cocer as gambas. Imos cocer as gambas. Temos aquí agua quente con sal e unha folliña de loureiro. E vamos poñer as gambas que están congeladas solamente hasta que ferva. Unha vez que ferve, xa as sacamos e as refrescamos. Quedan aí. Bueno, vamos a vaciar a piña con moito cuidado, que axuda dun coitelo. E vamos descartar sempre o tronco, este do medio, vale? Bueno, xa está, vedes? Subí un fervor, entón o que facemos é apagalo e imos para aquí, agua fría, e botamos as gambas e refrescámolas, sacando os trozos da piña. Isto é o que podemos descartar, polo menos a parte de arriba. E depois imos axudarnos con unha culler para raspar todo isto. Entón, o que imos facer é este trociño de aquí, que podemos chupalo, ben rico que está. E botamos os trociños aquí antes de facelo. Imos raspar por aquí e quitar os restos da piña e poñémola aquí. E agora non vamos a encher a piña hasta o último momento. Como vai con mayonesa e a piña sempre solta un pouquiño de agua, ímola deixar boca abaixo para que solte todo o jugo. Aquí temos xa todos os ingredientes preparados para facer a piña rachea. Antes esquecíme de decir que tamén temos que ter a lechuga cortada así en tiriñas. Bueno, pois agora imos facer a salsa. Temos unha mayonesa, imos coller unhas cucharadas, despois podemos botar máis se queremos. Temos tamén aquí un tomate caseiro, que tamén pode ser tomate frito. Bueno, este é para darlle a cor máis que nada. E un brandy, que lle imos botar, pois nada, un pouquiño. E con isto imos facer a salsa rosa. Vedes? Aí, máis ou menos. Esta é a salsa. Estupenda. Ora, imos mezclar un pouquiño, vamos a facer unha, non? Primeiro, un pouquiño de leituga, máis ou menos. As gambas, eu partinas a metade, aquí máis ou menos, e guardei unhas pouquiñas para decorar despois, que tamén podemos decorar con un pouco de pemento de piquillo, un pouco de piña, así, trozos un pouquiño grandes, máis ou menos, aquí,
E agora lle botamos a salsa. Botamos a salsa. Aquí remexemos un pouquiño. E agora simplemente imos a rechearla. Despois, dependendo do gusto dos comensais, pois podedes cambiar, botar máis leituga, botar máis piña, botar máis gambas, o que queirades, vale? Pois así como está. Podemos poñela un poquinho máis bonita. Aí está. E por riba imos poñer as gambas. 2 con 3 chegan. Ahora facemos a outra.